Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información neste informativo de xoves, día 6 do mes de marzo. Un informativo na radio e na televisión municipal de Cerceda, no que lles falaremos do Antroido, aínda queda esta fin de semana con Antroido no Concello. Falaremos delo. Tamén de que este sábado que ven, é dicir, pasado mañán, día 8, é o Día Internacional da Muller. Saberemos que actos organiza o Concello. Falaremos dun seminario de defensa persoal que precisamente tamén ten que ver con defensa persoal femenina e dunha exposición que xa se pode ver sobre mar e da terra nas exposicións Xosé Neira Vilas na Biblioteca Municipal de Cerceda. Este luns que ven se celebra a Primavera das Letras e comeza aí a Primavera das Letras no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. Falaremos delo, como tamén de que abriu o plazo para anotarse a viaxe a Salou esta semana. Falaremos do programa de envellecemento activo, da oficina móvil Retorno que vai a estar en Cerceda, de Encrobas, da parroquia de Encrobas que volve a ser zoa tampón no tema da polilla da pataca e que a Xunta inclúe a Cerceda nas zonas de Galicia nas que se vai a limitar o abonado de Purín. Falaremos da ITV de Turismos que estará a finais do mes de abril en Cerceda e nos deportes a xoves saberemos cal é o calendario deportivo dos nosos equipos para esta fin de semana que repasaremos. En canto tempo, pois para mañán venres falamos de tempo revolto con nubes e posibilidades de precipitación que serán máis intensas pola tarde. Pois comenzamos a crónica da xornada falándolles do Antroido, porque en este caso, pasado mañán sábado, será o Antroido veciñal en Cerceda, no campo da Feira de Cerceda e os seus arredores. A Asociación Cultural Lucerna e os veciños organizan o Antroido veciñal, donde xa o pasado sábado tiveron a saída do Choqueiro. A temática deste ano é a de Cercedas Ateneo Cultural Antroideo. Isto todo, lembren, este sábado que ven, pola tarde a partir das 5 no campo da Feira de Cerceda e os seus arredores. Antroido veciñal cercedense. E tamén o sábado, este sábado que ven, día 8, será degustación de orellas e rosquillas no local social do Moucho, acompañados ademais por sábados de baile, unha nova edición que terá lugar este sábado que ven, música para especialmente pasar o Antroido, aqueles que queiran poden ir disfrazados para pasalo aínda mellor. Pero ademais de todo o Concello organiza unha degustación de produtos típicos do Antroido, como son as orellas ou as rosquillas no local social do Museo do Moucho. Sábados de baile e lembren dende as 7 da tarde ata as 10 da noite e aí habrá ese baile, esa festa e degustación das orellas e das rosquillas. Deixamos o Antroido porque tamén este sábado que ven, día 8 de marzo, é o Día Internacional da Muller. Este próximo sábado o Concello de Cerceda celebra o Día Internacional da Muller no Auditorio Municipal a partir das 12 do mediodía. Aí terá lugar a lectura do poemario Poemas encerrados da autora cercedense Isabel de la Iglesia. Despois, terá lugar a lectura do Manifesto Feminista acompañado con un visionado de un vídeo sobre a muller emigrante de Cerceda donde algunha veciña do noso Concello conta as súas experiencias nos países de acollida. Eso será, lembren, o sábado e continuará o domingo, donde terá lugar a representación teatral da obra da compañía Mala Sombra Testosterona. Será ás 7 da tarde para público adulto. Nesta obra se trata da desigualdade laboral entre homes e mulleres. A entrada é gratuita o domingo ás 7 da tarde no Auditorio de Cerceda. E tamén o Concello, a través da Concellería de Benestar, programou con relación ao Día da Muller un seminario de defensa persoal femenino. Cerceda vai acoller o sábado 15 de marzo un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 e 70 anos e se vai a celebrar entre as 10 da mañán e a 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda ese sábado día 15 de marzo da próxima semana.
O plazo para anotarse, en este caso aínda remata o día 11 de marzo, o martes da semana que ven. Está impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF e se trata dunha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas, polo que hai que anotarse previamente. Deben realizarse, poden anotarse, por exemplo, aquelas mulleres menores de 18 anos teñen que ter autorización dun representante legal e o resto das mulleres poden anotarse mediante un formulario online que está na páxina web da Diputación Provincial ou tamén nas redes sociais do Concello de Cerceda. Desde esta semana se pode ver nas exposicións Xosé Neira Vilas da Biblioteca Municipal de Cerceda a exposición do mar e da terra. Do 5 de marzo ata o 19 deste mes de marzo, os luns, dende o luns a venres polas tardes de 3 a 8 e os sábados pola mañán, de 10 da mañán a 2 da tarde, se pode ver na Biblioteca Municipal de Cerceda, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, unha exposición itinerante promovida pola Diputación da Coruña, coa que se busca difundir especialmente entre a mocidade os exemplos de innovación, calidade, éxito e compromiso co rural que existen na provincia de A Coruña, poñendo o acento na importancia de fomentar as oportunidades que ofrecen para o emprendemento os sectores mariñeiro e do agrogandeiro. Isto será ata 19 de marzo. Esta exposición de luns a venres de 3 da tarde a 8 e os sábados pola mañán de 10 a 2 na Biblioteca Municipal de Cerceda, na sala de exposición Xosé Neira Vilas, unha mostra itinerante da Diputación Provincial. Agora falamos do Día das Letras Galegas, especialmente falamos da Primavera das Letras Galegas que organiza a Xunta de Galicia a través de, en este caso, está organizado pola Xunta de Galicia, coincidindo co Día das Letras Galegas e xa preparando ese día que será o 17 de maio, Primavera das Letras no Celso Emilio Ferreiro da Silva. Quere decir que Cerceda, xunto con Malpica e con Muxía, van a coller actos centrais, os actos centrais do Día das Letras Galegas, porque os tres concellos son protagonistas, porque teñen entre estes concellos as mulleres ás que se adica o tema das cantareiras. Cerceda, Malpica e Muxía acollerán nos próximos meses os principais actos do Día das Letras Galegas, adicado neste ano 2025, lembren, as cantareiras. O acto central será o 17 de maio e vai a ser en Malpica, que é un dos lugares na que as pandereteiras de Mens surdiron. No plenario participarán os académicos Ana Boullón, Antón Santamarina e Xesús Alonso Montero. Pero as actividades xa van a comenzar este próximo luns. Van a comenzar este luns, día 10 de marzo, no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, no noso concello, que a presentación da Primavera das Letras. A programación está pensada para estudiantes de infantil e de primaria, e xa a finais de ano se celebrará en Muxía o simposio sobre as cantareiras. Pero o noso concello, especialmente a Silva e o Celso Emilio Ferreiro da Silva, toma protagonismo este luns día 10 de marzo, no que se fará o acto de presentación da Primavera das Letras que organiza a Xunta de Galicia a través da Secretaría Xeral de Lingua da Consellería de Cultura e de Educación, que ademais otorgou o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral, as homenaxeadas no Día das Letras Galegas. Os alumnos do Colexio A Silva elaboraron unha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico que guía de observación destes cartéis e fomenta a labor de investigación do alumnado sobre as homenaxeadas. Neste certamen puderon participar todos os centros docentes de ensino público de Galicia, sendo premiado o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva e outro colexio tamén, en este caso, de Vigo. Unha nas categorías de infantil e primaria, o da Silva, e o de Vigo en secundario. Por lo tanto, declararon gañador no concurso na categoría de cantareiras da poesía popular o traballo elaborado polo Celso Emilio Ferreiro da Silva, que recibirán un premio en metálico de 2.000 euros. E o luns comenzará a Primavera das Letras en Galicia e o vai a facer en Cerceda, en concreto na Silva.
Máis temas, agora falámoslles da excursión da viaxe a Salou de varios días a Cataluña que organiza o Concello e que este pasado luns abriu o plazo para anotarse e vai a estar aberto o plazo para anotarse ou ben ata que se esgoten as plazas ou ben ata dentro de 2 semanas. A viaxe vai a ser do 8 ao 12 de maio, do día 8 ao 12 de maio, viaxe que incluye a visita a Barcelona, o Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, Miravet ou Reus. O precio é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar ao aeroporto, incluye o avión, a pensión completa, o cruceiro polo río Ebro, na súa desembocadura no Delta, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entrada ao Parque Güell. Se queren anotarse e inscribirse, poden facelo na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais, polas mañáns, ou tamén, se o desexan, poden anotarse tamén a través de a páxina web do Concello de Cerceda. Agora falámosles do envellecemento activo, porque insistimos nelo por o interesante que supón para a xente maior. O Departamento de Benestar do Concello sigue insistindo nesta actividade chamada envellecemento activo, tamén en forma corpo e mente, que se está levando a cabo con éxito nos locais sociais de Rodís, da Silva, de Queixas de Meirama, da Baixa de Cerceda ou tamén en Cerceda. Unha actividade que consiste en realizar diferentes exercicios ou actividades para adestrar a memoria, pero tamén ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade. Se alguén quere anotarse, pode facelo directamente nas oficinas xerais do Concello ou se queren achegarse ao local social máis próximo onde se realiza esta actividade, unha actividade que é gratuita. Agora falamos da Oficina Móvil de Retorno da Xunta de Galicia. O xoves da semana que ven, día 13 de marzo, vai a estar no campo da Feira de Cerceda unha oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Se trata dun punto de atención presencial coa finalidade de prestar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e as súas familias e así respostar ás demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir cita no teléfono 900 102 380, que é un teléfono gratuito, 900 102 380, ou na web www.emigracion.xunta.gal. O autocar, a oficina, estará en Cerceda, no campo da Feira, esta oficina móvil retorno, o próximo xoves, día 13 de marzo. Recordámoslles que Encrobas volveu a ser zona tampón no tema da polilla da pataca, polo tanto vai dirixida esta noticia aos veciños de Encrobas, xa que a Xunta actualizou as zonas afectadas pola polilla da pataca, nomeando de novo a Encrobas como un dos lugares tampón no que é a contención da polilla da pataca, que actualmente estáse prácticamente xa erradicando, pero de momento aínda sigue Cerceda, en concreto Encrobas, sendo zona tampón. Elo implica que todas aquelas persoas, todos aqueles veciños de Encrobas que planten patacas, que sembren patacas, que teñen que comunicalo antes do día 1 de abril. Antes do día 1 de abril teñen que comunicalo e poden facelo, en este caso, a través da oficina rural máis próxima ou a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. E máis normativas, en este caso, a Xunta de Galicia, a través do medio rural, convocou, ou en este caso, máis que convocou, a Xunta incluiu a Cerceda nas zonas de Galicia nas que se vai a limitar o abonado con purín, debido a que detectaron zonas vulnerables de nitrato, que significa que se vai a limitar o abonado en Cerceda xunto con outros concellos da provincia. En calquera caso, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, xunto con outros alcaldes, van a presentar alegacións porque din que non é xusto, xa que o Concello de Cerceda, ou igual que outros concellos de Galicia, pero especialmente o de Cerceda, ten suficiente actividade para que o uso do purín supoña a limitación do uso do purín supoña un problema importante para os gandeiros. Ademais, as granxas de Cerceda teñen suficiente base territorial como para absorber o abono que se usa de forma xa tradicional.
Recordamos que se vostede quere pasar a ITV do seu coche, vai a estar a unidade móvil da ITV de Turismos en Cerceda. Vai a estar a finais do mes de abril, o día 30 de abril e primeiros días de maio. Ainda queda tempo, pero para que fagan as súas previsións. Imos xa cos deportes, estamos a xoves, vamos a repasar o calendario deportivo da fin de semana para que tamén fagan as súas previsións e acudan a ver aos equipos da súa zona, os equipos aos que máis lle apetezca. Imos co fútbol na segunda categoría Galicia. Antes de falar do próximo partido, do Queixas, o Queixas xogou este pasado martes de Antroido, xogou un partido atrasado, importante, porque era contra un rival directo na loita polo ascenso e o Queixas vencía por 2-1, Queixas 2, Imperator 1. Os tantos de Cristian e de Kevin nos primeiros minutos do partido supuxeron a vitoria para o Queixas. Un Queixas que agora sí, este fin de semana, xoga de novo na casa contra o Culleredo, Queixas que vai segundo clasificado na Liga con ascenso, posto de ascenso directo. Queixas Culleredo, partido é o domingo ás 5 da tarde no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense recibe na casa o líder, o Curtis. Atlético Cercedense, Curtis, o partido o domingo ás 5 da tarde no campo do Roxo, partido tamén moi importante para o Atlético Cercedense para engancharse nos postos de ascenso. Pola súa parte xogan fora da casa os outros dous equipos da categoría. Sobrado, Atlético Sobrado, San Martiño, o partido o domingo ás 5 da tarde en Sobrado, e Abellá Rodís, o partido do domingo ás 7 da tarde en Abellá. Agora imos co fútbol de base do Atlético Cercedense. Os xuveniles xogan fora da casa. Sporting Coruñés, Atlético Cercedense Xuvenil. O partido xa é o sábado ás 6 da tarde no campo da Torre número 2. Os cadetes xogan na casa. Atlético Cercedense Cadete, Sofán B. O encontro é o sábado pola mañán ás 10 da mañán no Roxo. Os infantís tamén xogan na casa, pero o domingo. Atlético Cercedense Infantil Sada C, o domingo, ás 12 do mediodía, no Roxo. Os máis pequenos, os alevíns, xogan na casa. Atlético Cercedense Alevín Curtis, o partido o sábado ás 12 do mediodía nas instalacións deportivas do Roxo. E o Benxamín A xoga fora da casa. 11 Caballeros, Atlético Cercedense Benxamín A, o sábado ás 11 da mañán no campo da Barcala. E tamén xoga fora o Atlético Cercedense B Benxamín. Sada D, Atlético Cercedense Benxamín B, xoga o sábado ás 11 da mañán, ás 11:30 da mañán en Sada. Por último, os prebenxamín xogan tamén fora da casa. Almeiras Atlético Cercedense Prebenxamín. O encontro é o sábado ás 11 da mañán no campo dos Loureiros. Nos imos co fútbol 7 femenino, xogan na casa Atlético Cercedense Femenino Sporting Burgo. O encontro é o domingo ás 4 da tarde no campo do Roxo de Herba Artificial. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda de veteranos a Capela. O encontro domingo ás 11 da mañán en Orellán. E na segunda B de veteranos, Sporting Cambre, San Martiño de veteranos o sábado ás 6 da tarde no campo do Brexolema. E Rodís de veteranos Perillo o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas. Xa rematamos co tempo. Para mañá en Galicia vamos a quedar ca influencia dunha fronte activa asociada a unha baixa situada ao oeste da comunidade. Con esta situación, mañán agardamos un aumento das nubes, con algunhas chuvias durante a mañán e que despois serán máis intensas e iránse xeralizando co avance da tarde e a cota de neve sitúase nos 1200 metros. Decir que as temperaturas van a sufrir un lixeiro descenso e os ventos soprarán de compoñente sur, fortes co pase da fronte ou moi fortes no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos na televisión. Está Manuel Eiris e na redacción en que nos falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.